éxito a tradicional cita co San Brais en San Vicente. Centos de persoas participaron o sábado da tradicional misa na honra a San Brais en San Vicente. Monfortinos e xente da comarca, con especial participación dos nenos, acudiron a esta celebración religiosa con moito arraigo no Val de Lemos. Cita que ademais é habitual que acudan os rapaces, pero nos últimos anos non se suspendían as clases para ir á celebración e a afluencia de nenos tiña disminuído. Nesta ocasión, o coincidir en sábado, recuperábase a imaxe das boas épocas do San Brais. O sábado en San Vicente hubo misa pola mañá e pola tarde. Tras cada un dos actos religiosos, bendecíanse as rosquillas e lazos de cores, dos elementos típicos desta festa. Segundo a tradición, comer unha rosca bendita e colgar a cinta do pescozo ata que caia co paso do tempo e despois de tela pasada polo santo son garantes de que non imos ter problemas de garganta. O San Brais atribúeselle este tipo de poderes porque el mesmo morreu decapitado e agora pídeselle que interceda neste tipo de problemas. É un pouco legendaria, non é un bispo armenio, morre no século IV, a tradición, digamos, de milagros que se lle atribúen. Un deses milagros, o máis coñecido, é precisamente a curación dun neno que se afogaba por unha espiña de peixe, non? Esa relación de liberar ao neno desa espiña, ven ese patrocinio de curar a gorxa, digamos. Para conservar esta tradición, as roscas son necesarias. Previo ao San Brais podemos atopar postos ambulantes que as venden, tamén nas pastelerías, pero aínda hai quen as fai na casa de xeito artesanal. Unha vez as roscas están benditas, é habitual que se repartan entre familiares e amigos que non puderon acudir á celebración para que tamén teñan os beneficios do santo. En San Vicente hai outras dúas celebracións religiosas de gran tradición e cun carácter moi popular. Ademais do San Brais, son o martes de Pascua e o 15 de agosto. Nestes dous casos, a Virxe de Montserrat é a protagonista. Con imaxes do percorrido